A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 3.466. Deles, 939 son da área da Coruña, 667 da de Lugo, 367 da de Ourense, 224 da de Pontevedra, 509 da de Vigo, 600 da de Santiago e 160 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 42 están en unidades de cuidados intensivos, 116 en unidades de hospitalización e 3.308 nos seus domicilios. Polo de agora, en Galicia hai un total de 175.104 persoas curadas, registrándose 2.604 falecementos. O número de doses de vacina contra a COVID-19 administradas é de 4.230.385.